persoas aquí reunidas, xa que de seguro que compartimos hoxe soños e esperanzas. E diso, estou tamén seguro, o noso corazón latexa na esquerda. Teño que dicilo de forma sincera. Estou emocionado, expectante e incluso diría que algo nervioso. Como a vos. Non sei se acertarei ou non, pero só sei falar de política e de sociedade empregando a literatura, empregando a poesía que flúe nelas. Agardo de verdade que as miñas humildes reflexións se inscriban no sendeiro da presentación que acabamos de ollar, de non aceptar o novo contrato social e rachalo para escribir as liñas dun contrato máis xusto, máis respetuoso coa nosa condición. Vivimos tempos de delirio e alucinacións. Pensar que o capitalismo é a condición necesaria para a democracia e para a política, con mayúsculas ambas, por favor. Collamos unha enorme vasoira e comecemos a barrer cara a esquerda, limpemos a nosa casa, a casa da esquerda. Fago miña a vosa vontade, sei que a compartimos. Non cabe máis rendicións perante a destrucción sistemática de todo aquilo que nos dignifica como seres humanos, na nai terra. Os voitres sobrevoan as nosas vidas, cobizando os restos do que aínda nos queda de humanidade. Devecen por ver como nos axeonllamos ante o seu poderoso voo. Saben que temos medo. Medo a perder o traballo, medo a non ter traballo, medo a crise, medo a exixir dereitos, medo a ter medo. Estes múltiples medos encadeantes roubanos até a esperanza e fan palidecer a nosa dignidade. Nunca a palabra crise foi empregada con tanta énfase e con tanta eficacia, dito sexa de paso. Pero se en verdade esta palabra significa na súa orixe grega decisión, considero que xa vai sendo hora de que tomemos a decisión de plantarnos, de non retroceder máis, e ao contrario avanzarmos collidos e collidas da man se é preciso cara adiante, sen medo, para ofrecer a nosa resistencia, para non resignarnos á perda do que nos queda de humanidade. Temos a obriga de recompoñer e recuperar das redes do engano e da manipulación termos como fraternidade, igualdade, liberdade, solidaridade, cooperación, participación, cidadanía, democracia, ben público, redistribución da riqueza e tantas outras palabras que foron secuestradas polo capital e polas dereitas económica e social. Ata iso fixeron e deixámolo facer. Robáronos as palabras para deixarnos en definicións e perdimos o tempo en discutir entre nós, por matices, por dogmas, por personalismos, por cuestións realmente secundarias. E mentres que facían os voitres? Con intelixencia estratégica fixéronos, máis ben fixéronlle crer a algúns, que era posible remedar, reformar, domesticar o capital, darlle unha facial humana. Pero todo isto é mentira, imposible. O capital só procura beneficios e lucro en constante crecemento e a unha velocidade cada vez maior, tan elevada que nos esquecemos até de vivir a vida, de amar a vida, de pensar e falar do substantivo. E que sucedeu cos remedadores? Permitiron todos os atropelos posibles e mesmo desde hai tempo comenzaron a empregar o ben público acadado co noso esforzo e coas nosas históricas loitas para reparar as burbullas en aire do capital. Así é como se escribe a rendición, porque ao contrario do que pensaban e aínda pensan os remedadores, foi o capital o que domesticou coa axuda dos mecanismos de persuasión axeitados, conciencias, actitudes e hábitos. Hoxe un centro comercial substitúe as prazas públicas e o diñeiro é a palabra que circula nas súas amplas rúas artificiais de luces en alma. Non queda máis remedio, plantémonos, vayamos de fronte, sumemos os nosos esforzos na dura tarefa que nos queda por diante. Non se trata dunha cuestión de pasaxes para mediáticas portadas ou para protagonismos. Trátase de ser sinceiros e transparentes no diálogo, na reflexión, no encontro, na cooperación, na construción e na recuperación das nosas definicións. Recuperemos os tempos da palabra para chegar a acordos, para lanzarnos a rede do enfeitizo que é a nosa esquerda. Si plantémonos, non deixemos que sigan negando a nosa afirmación, a nosa alternativa, o pobo que é de esquerda, temos que darlla. Entre todos e todas, deamos un aire novo ao noso país. Transformemos as esquecidas prazas públicas no espazo onde conflúa o novo sentir do ben público, do ben de todos e todas, onde todas as persoas sexamos o importante e non a cantidade de diñeiro que un leva no peto. Recuperémonos da quebra da nosa dignidade agora encadeada aos índices da bolsa e do señor mercado que tanto adoran os voitres.
Algo se fixo nestes meses pasados, mas iso non é nada, nin sequera este acto é nada. Será se realmente somos quen de trascender e impregnar a sociedade, se somos quen de que a sociedade comece a poboar a nosa praza pública, de que a sociedade empregue un discurso alternativo que fale de persoas antes de que de finanzas, se somos quen de artellar os piares dun mundo máis xusto e máis habitable, en definitiva, se somos quen de ofrecerlle ao povo galego unha alternativa de esquerdas transformadora e anticapitalista. Hoxe falo desde o convencemento de que estades aí escoitando, emocionados e emocionadas, porque desexades abrazar este compromiso, porque sabedes que se non o facemos, o naufraxio do ser humano está garantido. Utopía, dicides? Pero esta utopía aliméntame. Se non considerara que os tempos son chegados, que temos que sumar esforzos para refundar a esquerda, sería mellor, como di Susan George, imitar os que vían na época da teste, facer festa, beber, hincharse como a porcos, mentre agardaba a chegada da parca. Pero non. Penso que debemos aproveitar as nosas enerxías vitais e traballar arreo para deseñar entre todas as persoas e organizacións que así o queiran os piares que asenten a alternativa e transformen a sociedade capitalista nunha sociedade máis xusta e habitable. E se fracasamos, podemos dicir que fixemos todo o posible e que caímos de forma honorable. Moitas grazas.